no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, moi boas, damos a benvida a unha nova edición de Informar na que lles falaremos das discrepancias xurdidas entre a Consellería do Mar e o Concello de Vilagarcía en torno aos conflitos da confraría de Carril. Estaremos tamén en Santiago, onde se ven de celebrar o Foro Galego do Brexit e na Pobra, que ven de abrir a súa campaña marisqueira. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. Cruce de acusacións entre a Corporación de Vilagarcía e a Consellería do Mar con respecto á actuación do Departamento Autonómico no conflito da confraría de Carril. Os mariscadores da Pobra volvían esta semana a actividade con bastantes boas impresións. A reordenación de Pantaláns xa está rematada en Cambados. Portos de Galicia completou a actuación coa intervención nas Goritas. A Consellería do Mar defende a actuación do seu departamento con respecto aos conflitos xurdidos no pósito de Carril, algo que non comparten dende a Corporación de Vilagarcía. Para a Consellería do Mar, o seu departamento actuou axeitadamente para rematar cos conflitos na confraría de Carril. Rosa Quintana defendeu que en todo momento se axustaron á lexislación vixente. O que é a intervención administrativa dunha cofradía é un asunto no que xa temos sentencias do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia que non se pode intervir de oficio, e dúas, que o que ten que ver ca intervención no traballo diario para conseguir que todos os socios dunha cofradía teñan o máximo tratamento legal posible, se ven a facer dende o minuto 1. Quintana referiuse especificamente ao último conflito no pósito. Recordemos que o enfrontamento viu dado pola negativa da confraría a deixar vender na lonxa carrilexa o marisco recollido por 6 mariscadores que contaban co necesario Permex da Consellería. Nos, cando consideramos que as persoas que iban a acceder como novos socios da cofradía de Carril tiñan dereito á obtención do permiso de explotación, así se lles deu e se acreditou, e en todo caso, cando tuveron dificultades para poder comercializar os seus produtos na lonxa de Carril, se lles brindou todo o apoio con guardacostas traballando diariamente cas mariscadoras para facilitarlle que puderan comercializar os seus produtos a través das outras lonxas da propia ría. A conselleira responde deste xeito ao pronunciamento unánime que realizaron todos os grupos da Corporación Vilagarcía en defensa das mariscadoras carrilexas. No pleno acordaron requerir a Consellería a súa intervención na confraría para evitar a conflitividade. As explicacións de Rosa Quintana non convenceron o alcalde de Vilagarcía. Veño un pouco máis desalentado cando escoito a conselleira de Pesca decir que xa se está facendo e que xa se está mediando. A realidade demostra que non, que a conflitividade que está vendo na confraría de Carril chegou aos límites intolerables, que non quedemos solamente en xestos nun pleno para quedar ben deante de uns determinados veciños, pero despois a realidade é que a Consellería siga nesta mesma actitude. Por parte da Consellería de Pesca están esperando moito máis e que poña fin a algo que non se pode permitir. Rosa Quintana participou na inauguración da xornada O valor do mexillón en Galicia e os seus retos futuros, organizada por Omega. Segundo destacou, durante o 2017 os mexilloeiros desembarcaron 267.000 toneladas en lonxa e facturaron ao redor de 122 millóns de euros, cifras que son as máis altas da última década. A Conselleira do Mar referiuse tamén ao plan de xestión conxunta do libre marisqueo en Arousa, apelando á máxima colaboración de todas as confrarías.
Eu a última reunión que tuve con todos os patróns maiores de toda a Ría de Arousa, tanto da orilla norte como da sur, o que lles pedín é que me parecía oportuno que as asistencias técnicas de cada unha das cofradías tuveran uns grupos de traballo donde puderan técnicamente facer algunha proposta que mellorara a xestión dos bancos de libre marisqueo da Ría de Arousa. Eso foi o que quedamos na última reunión. Ahora teño entendido a través dos medios de comunicación que se creou unha asociación na que forman parte algunhas das cofradías. Eso é unha fórmula que xa funciona na Ría de Vigo. A mí me parece ben, e agora o único que espero non é que se cree a asociación, sino que realmente pois todos aporten aquelas posibilidades de mellorar a xestión dos bancos de libre marisqueo. Os mariscadores da Pobra volvían esta semana a traballar nas súas autorizacións. Polo momento, as impresións son bastante boas. A apertura da campaña marisqueira na Pobra está a deparar bastante boa impresión entre os traballadores. Na zona da Ribeiriña Norte, onde iniciaron a actividade, abonda o recurso, o que apunta a unha campaña similar á do pasado ano. É o primer día, a xente quedouse máis menos, aguantouse nos sitios, non se tanteou moito terreo, o tempo tampouco acompañaba, os mares non estaban para andar a probar, pero bueno, eu penso que debe ser como o ano pasado, máis menos. A ver, para ser o primer día, se non o primer día collemos mal, entón apaga, vámonos. Collemos, pase que, a ver, esperabas máis, sempre se espera máis. A ver, hai que mirar despois só tantear máis zonas, a ver se hai máis marisco noutros lados. Haberá que agardar os próximos días para coñecer o estado do recurso tanto na Ribeiriña Sur como nos Raposiños e Oreal, aínda que o que de verdade determinará a campaña será a evolución dos prezos. Dende o Pósito agardan boas cotizacións, algo que se ven mantendo dende que decidiron agrupar as vendas na lonxa de Ribeira. Temos os meses malos, como chamo eu, pero tamén temos os meses bons. E ao vender en Ribeira, eu non sei por qué, pero subeu o precio, sobre todo a babosa. A xaponesa e a fina, pois máis menos mantense, pero a babosa sí que subeu o precio, non sei por qué, pero subeu. Polo momento manterán os topes en 4 kilos de ameixa babosa, un de fina, 2 de xapónica e outros tantos de rubia e 10 de reló, cifras que poderían variar en función de como evolucione a campaña. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. Galicia segue a traballar para mellorar a competitividade da súa flota no proceso de saída do Reino Unido da Unión Europea. Así o ratificou o presidente da Xunta no Foro Galego do Brexit. A Xunta segue a traballar na busca das mellores condicións para o sector pesqueiro galego ante a saída do Reino Unido da Unión Europea. Así o ratificou o presidente Alberto Núñez Feijóo no Foro Galego do Brexit, celebrado esta semana en Compostela. O titular do Goberno Autonómico lembrou que a comunidade impulsou a Declaración de Santiago, suscrita pola Alianza Europea pola Pesca, e ten encargado numerosos informes, así como a redacción dun dictame sobre a implementación regulamentaria do Fondo Europeo Marítimo Pesqueiro. A actitude de Galicia ante o Brexit é a que corresponde a unha comunidade que se sinte parte do núcleo europeo. Desenvolvemos unha actividade, buscamos complicidades e encargamos diversos informes. Quero finalizar citando o elaborado por José Manuel Sobrino Heredia, director do Instituto de Estudios Europeos Salvador de Madariaga, baixo o título Opinión jurídica sobre la retirada del Reino Unido de la Unión Europea y de sus posibles consecuencias para el sector pesquero en Galicia. E tamén o titulado Impacto económico de la pesca gallega, de María do Carmen García Negro e Gonzalo Rodríguez Rodríguez, da Universidade de Santiago, e el análisis sobre el impacto del Brexit en Galicia, elaborado por la Xunta e la Fundación Galicia Europa, que hoy nos acoge, que serviu de base na posición común das comunidades autónomas españolas no Comité de Rexións do pasado mes de xullo. Señoras e señores, el Brexit nos preocupa y el Brexit nos ocupa. Este foro y la personalidad invitada para inaugurarlo son buena prueba de ello. Ojalá que Galicia siga incorporando sus puntos de vista a las agendas europeas.
Por outra banda, e ante o futuro orzamentario da Unión Europea, o presidente fixo fincapé na demanda de Galicia para que se manteñan as partidas procedentes da política regional e da política agraria común, co obxectivo de que estes fondos axuden a contrarrestar o cambio demográfico que sofre a nosa rexión e outras similares do resto da Unión. Ademais, o titular da Xunta insistiu en que o Brexit podería afectar a 110 buques, dos cales 66 son galegos e o resto teñen pabillón británico. Estamos a falar de 96 empresas, 1.700 tripulantes e dun impacto económico en primeira liña de venda de máis de 500 millóns de euros. Falamos agora das diferentes melloras portuarias que acometeu Portos de Galicia nos últimos días, tanto en Cambados como na Pobra. Portos de Galicia vende completar a reordenación dos portos de Santomé e As Goritas. O ente autonómico rematará nas vindeiras semanas a instalación de fingers e brazos de amarre para reforzar a seguridade das embarcacións amarradas. Mellorar a seguridade nos peiraos, o ter estructuras de acceso ás embarcacións, de acceso para baixar das embarcacións, facilita moito as tarefas, as labouras dos profesionais do mar. Os traballos supoñen a colocación no pantalán de As Goritas de 23 brazos de amarre de 4 metros de longitude e 20 centímetros de ancho. Tamén cornamusas e placas de numeración das prazas. Van a permitir que en torno a 20 tantas embarcacións se poidan servir. En consecuencia, con este proceso de reordenación aquí na dársena de Santo Tomé, pois sobre 110 embarcacións se están vendo beneficiadas. Dende a confraría están satisfeitos con esta intervención que mellora as condicións da flota cambadesa. Nos en principio falamos co sector varias veces hasta te lo ben seguro. Agora a xente já está bastante contenta e está funcionando a pleno rendemento. O día de hoxe pois, é un complementario ao pantalán onde se abandonou no seu momento para poder adaptalo a novos amarres, pero bueno, satisfeitos. A actuación estará finalizada nas vindeiras semanas. Os traballos contan cun investimento de preto de 25.000 euros. O presidente de Portos de Galicia, José Juan Durán, acompañado do alcalde Xosé Lois Piñeiro e o patrón maior Xoán Miguel Iglesias, supervisaron a marcha dos traballos de mellora da seguridade viaria que se están a acometer estes días no vial do Peirao da localidade. A actuación forma parte da mellora integral do firme desta estrada, que supuxo un investimento de uns 50.000 euros por parte do organismo dependente da Consellería do Mar. E que en este momento precisamente no que se está eco coa sinalización horizontal deste espazo repavimentado, non? Estamos falando dunha superficie de 5.000 metros cadrados nas que se actuou, cun investimento de Portos de Galicia e a Consellería do Mar de 50.000 euros e que dá continuidade a unha actuación anterior que xa se fixera tamén en materia de pavimentación, dunha cantidade en torno dos 40.000 euros e que se completará nun futuro inmediato cunha repavimentación na esplanada portuaria lá na zona onde está, no entorno da lonxa. Estas obras, sobre todo o que ten que ver co aglomerado asfáltico, están moi condicionadas co tempo, ca meteoroloxía. E este inverno, que xa pasamos, pero que todavía padecemos os seus efectos, foi moi complexo desde o punto de vista das choivas, que desde logo obligan as empresas a ter que aplazar estos traballos porque desde logo as contratacións xa levaban tempo feitas. Dende o Concello destacaron a importancia desta actuación, amplamente demandada, debido ao estado no que se atopaba o firme, moi deteriorado polas chuvias e o elevado tránsito existente en todo o vial portuario. Úsase moitísimo, como todos sabemos, e, por tanto, agradecer que por fin se levara a cabo esta actuación e quedamos pendentes de levar adiante outras de mellora. Estamos falando do alumeado e de facernos cargo o Concello do mantemento de todo o aparcamento, que é de uso público, e é un acordo que queremos chegar con Portos de Galicia e seguir colaborando para mellorar todo o que son as instalacións portuarias e que son de uso tamén moitas veces de toda a ciudadanía e da xente que nos visita. A obra encádrase nas propias tarefas de conservación e mantemento das instalacións portuarias que Portos de Galicia desenvolve de xeito periódico en todos os peiraos autonómicos. Pois chegamos ao final do noso programa desta semana coa historia de Guardesiña, unha cría de lobo mariño que se estivo a recuperar no Igafa durante preto dun mes. Así acabamos o noso informar desta semana. Estaremos de volta o vindeiro xoves a mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Ata entón.
A hóspede máis popular do Igafa abandonou o sábado as instalacións de Illa de Arousa. Guardesiña, unha cría de lobo mariño cinsento, pasara máis dun mes recuperándose no centro, despois de que fora recollida na Costa da Guarda en moi mal estado. Guardesiña chegou moi nova, quer dizer, e só pesaba 14 kilos, e realmente pensaban que non iban a poder recuperala, pero, sin embargo, foise recuperando, e dende que leva aquí xa unhas 3 semanas, pues, aumentou moitísimo de peso. Realmente aquí no Igafa o que facemos é proporcionarlle este lugar donde estes lobos, estas crías de lobo mariño, pois poden alimentarse, recuperar ou aumentar de peso e fortalecer a musculación para, digamos, prepararse para retornar ao medio natural. Guardesiña chegou a illa por mor dun convenio entre a Xunta e a Coordinadora para o Estudo dos Mamíferos Mariños. Tras pasar pola UCI, rematan a súa recuperación en Arousa. Dende 2013, o centro ven colaborando coa Coordinadora para o Estudo dos Mamíferos Mariños de Galicia na recuperación destas crías, ¿no? Destas crías que chegan ás costas no período invernal, e moitas delas proveñen malferidas ou necesitan atención. Entón, esta coordinadora as recolle e fai a primeira fase de recuperación na unidade de cuidados intensivos que teñen en Nigrán, e a segunda fase pois atraen a esta piscina que temos aquí no Igafa. Esta cría de lobo mariño foi a sexta que chega ao Igafa para recuperarse e coller forzas para retornar ao seu hábitat. Orzán foi o primeiro. A primeira colaboración foi con Orzán, unha cría, normalmente lle poñen os nomes dos lugares onde son rescatadas, e dende entón, pues, prácticamente todos os anos recuperamos unha cría. Este ano, excepcionalmente, pues, levamos xa axudado na recuperación de 2 exemplares. Despois dun mes centrando gran parte da atención do persoal e dos alumnos do Igafa, Guardesiña partiu o sábado para Irlanda a bordo dun pesqueiro. Agora as piscinas do centro agardan xa a próxima cría que precise dun período de recuperación. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.